Galicia Senderismo organiza este domingo unha ruta de senderismo polo río Vilacova. A ruta desenvolverase entre as 10 e as 6 e media do domingo do 28 de xuño. O prezo é de 13 euros e inclúe guía titulada “E seguros de responsabilidade civil e de accidentes. Galicia Sendeirismo organiza este domingo 28 de xuño unha nova ruta polo río Vilacova. un traxecto circular de 21 km de dificultade media, Unha ruta que esta asociación xa ten realizado en varias ocasións durante o 2019, pero que volve a repetirse debido ao gran éxito de participación. A ruta desenvolverase entre as 10 e as 6 e media horas do domingo 28 de setembro. O prezo é de 13 euros e inclúe guía titulada e seguros de responsabilidade civil e de accidentes. O número de prazas está limitado a 30 persoas e as inscripcións poden facerse a través de galiciasendeirismo.com. Para protexer a saúde de todas as persoas, será preciso seguir unhas medidas especiais pola COVID-19, como acudir co propio equipo de protección persoal manter as distancias de seguridade, non compartir obxetos e uso obrigatorio de máscara, entre outros.